rato andaba a procurar unha cabaza pra fuxir do frío e convertila no seu fogar. Pero un xía pensou o mesmo sen saber que o rato estaba aí. Colleu a cabaza máis grande pra celebrar o Samaín, porque xa está aquí, xa chegou o Samaín. Sí, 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 xa chegou o Samaín. Outono xa está aquí pra traer o Samaín, pra xogar, cantar e rir, que xa chegou o Samaín. Mas este rato non se conformaba e volviu a xiña pra intentar recuperar a súa cabaciña coa axuda do porco Breogán. O rato liberou no do cortello porque o querían papar, e Breogán axudou a Renato a recuperar o seu fogate, porque xa está aquí, xa chegou o Samaín. Sí, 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 xa chegou o Samaín. Outono xa está aquí pra traer o Samaín, pra xogar, cantar